Nada, primeiro, bueno, vamos a ver, para diferenciar, ¿no? Cando falamos de WordPress, moitas veces a xente nos di, pero que un WordPress é un blog, ¿no? Entón, bueno, nos podemos facer, ¿no? Pues o noso WordPress, o que sei, sería, pues por exemplo, pues o que sea, música da Fonsagrada, ¿no? Había unha de vos quería facer algo de música da Fonsagrada, podía ser? No. Bueno, o mellor era o ano pasado, pode ser, sí. Entón, nada, pois eso, podes ter musicadafonsagrada.wordpress.com ou, entón, aí, pois teríamos, por exemplo, o blog que tiña eu, que teño un pouco abandonado. O problema dos blogs, en general, é que se abandonan moi rápido. Eu digo tamén, que para que sexades conscientes tamén, se algún día queredes, que leva tempo, que leva moito traballo, que hai que estar dándolle, e que ao final a maioría se abandonan, como case o meu. Ti tes este sistema, ¿no? semillasdeinnovación.wordpress.com e nada, aquí vas poñendo os posts que consideres. Ou logo tes, esta por exemplo sería a miña web personal, que é un pouco como unha especie de como portfolio, currículum online, ¿no? Este non sei por que non sale aquí así, porque este non é o sistema. Ai, porque se ve así. Pois nada, hai que traballar isto, hai que mellorarlo. Nada, isto está feito tamén con WordPress. Cal é a diferencia? Que eu o que fixen aquí foi comprar este dominio, franquiroga.gal, o dominio hosting, e entón aí albergas o WordPress. Pero este sigue sendo un WordPress tamén. Este é unha plantilla. De feito, aquí abaixo, moitas veces, eu quiteino, pon aquí, by WordPress. Entón, ti colles unha plantilla e traballas en función desa plantilla. Vamos a... Entonces, a ver, decidme un proxecto, a ver, algún TFM que estedes por aí, algún de vos. A ver. Dime, contame, cal é o teu? De onde? No, guía en xeral, de recursos socioculturais de Galicia. E os recursos socioculturais, en que sentido? Vale. Como unha axenda cultural galega, máis ou menos. Vale. Como unha especie de páxinas amarelas, pero de xestión cultural. Sí. No, está ben. No, está ben necesario, sí. Porque está moi desorganizado. Sí. Como sector cultural, tiña que organizar un evento, penso en el sitio, Sí. Pois eso estaba ben que intentaras tamén falar coa Asociación de Xestores Culturais Galegos, que logo tes o correo deles. Vale, pois si eles, porque eles seguramente aí te poden dar tamén moita información, polo menos xa cos asociados que teñen, xa para ir metendo aí, non? Eso tamén é bo que, bueno, eso xa o pensarás ti, vamos, pero que deixes unha parte para que a xente suba a eles mesmos os contidos, porque se tens que facerte a man, como moito que mellor que podes intentar facer é controlar que esa información que suben, pois que non sea que se de outro tipo de traballos que non estén relacionados con eso, non? Pero eso era bo, porque así te aforras ti de meter todos os contidos. Pero bueno, imagínate que eso sea, ¿no? Vamos a traballar con esa web e sea Recursos Culturais de Galicia. Entón vais a chamar Recursos Culturais de Galicia.com, .net, lo que sea. Entón nós temos eso a donde teríamos que ir. Vos ahora vos din, quero unha web. Como a donde vas para conseguir recursosculturais.net? Sí, eso está ben, por exemplo, tes que ir a un buscador porque tes que mirar se está. Entón, si tamén é importante tamén saber se o mellor ese nome que tes ti ten outra persoa ou hai algo parecido, entonces o mellor hai que buscar, non?
outra, entonces esa parte hai que facer. Si é Puntugal, sí que teño o seu espazo para facer Puntugal. Sí, hai, sí. Pero claro, tamén igual para .com, ou .es, .net, .eu. Pois eso tedes que ir a unha empresa de hosting, ou de dominio. Hai varias. Estades escribindo. Ahora estamos xa, o sea, que isto, bueno, porque teño, isto recomendado, bueno, se talla aquí, se volve Entonces, ahora digamos, este primeiro bloque, bueno, un pouco para orientar, máis ou menos como un pouco como ferramentas colaborativas, aínda que, bueno, Creative Commons non unha ferramenta en sí, sino un sistema de licencia, pero bueno. E agora vamos a empezar a traballar o da web. Temos que ir a unha empresa de hosting e de dominio. Hai un montón delas. Hai One&One, Piensa Solutions, e logo hai tamén Dina Hosting. Entre varias, cada un escolla que considere, hai que mirar prezos. Esta página de Wix, para crear páginas web. Sí, a mí me parece unha cutrada. Pero non sei, porque sí, creo que máis ben unha manía que lle teño, pero... No. Es cutre, non sei, es que non. Pode que pode estar ben, se queredes, imagínate, facer un prototipo, pois a podes plantear neso, como é gratis, a podes plantear aí, queda aí así como un prototipo. Pero se xa queres facer unha web, non. Esta, a Puntogal é, bueno, a ver, a Puntogal é máis cara, o que vos a contar. Eu uso, xa que non quero que isto vaya a ser considerado, no, como tamén como publicidade, que eu entendo que isto non, vamos, entendo non, por suposto que non se pode facer na universidade. Eu traballo moito, porque a mí me gusta moito, Dina Hosting. É unha empresa que dá servicio de hosting e de dominio. É unha empresa galega e a mí me gusta moito o seu traballo porque tes, sobre todo para aqueles que ides a empezar por primeira vez a facer unha web, tedes un sistema de chat, tedes un sistema e tamén de chamada telefónica gratis. Gratis, bueno, pagas, pagas, pero bueno, é máis caro, é verdad, que outras compañías como One&One ou Piensa Solutions, pero esas, que son máis baratas, o sistema que tes moitas veces é de mandarlle un correo. Entón, mandas un correo e te responden. Claro, si como isto dá moita, non é que de fallos, pero bueno, un poquito tedioso o ámbito das webs e, bueno, ahora, claro, vamos a explicarlo nunha hora e parece que todo vai perfecto, pero, bueno, leva o seu aquel e ten a veces as súas complicacións. Entón, claro, ter unha persoa que podes chamar para decirle, mira, que se me acaba de quedar a web baleira de todo, que pasa, e que saquei aquí uns ficheros e que se poden recuperar, para mí me parece unha garantía. Claro, cada un de vos, mirade, xa vos digo, esta en principio é máis cara que a maioría, pero tamén vos dá ese soporte, ademais que tamén ten soporte técnico en galego e comercial. Entón, nada, ti vas aquí. Poñemos esta, como decimos, no? Piensa Solution ou One&One. Vas ao dominio. Aquí pos o registro, no? Entón, decimos recursos recursos culturais de Galicia. Bueno, habría que pensar a web, porque é verdad que está un poquillo longo, ¿no? Pero bueno, para poñernos un, ¿no? Vamos aquí a mirar, aquí nos di cales hai. E escollemos a que queiramos. Isto que aquí estamos pagando, isto en principio, o que estamos falando é do dominio. O dominio é o nome, para facernos unha idea. Sabedes, o .gal é máis caro. Isto é un pouco pescadilla que se morde a cola, porque é caro porque non hai moita demanda, entón é caro. Cando haxa máis demanda xa é máis barato, pero claro, non vai haber máis demanda porque este prezo. Entón, claro, ti dis, habendo .com a 14 euros, gastarte 60 euros, bueno, tamén unha cuestión de un pouco ideolóxica e política tamén a hora de decidir, non? Eu, por exemplo, nesta web sí que quería que tiveran, na que fixen eu de franquiroga.gal, quería que tivera o .gal porque se circunscribía a un espacio tamén determinado, cada un ten que valorar. Entonces, nada, tedes aquí o dominio. Imaginade, vos compramos isto,
Entendo que, por exemplo, os recursos culturais de Galicia, pois, bueno, pois que tería este .gal. Vedes que, por exemplo, o .net é máis barato, o .eu tamén, mesma de .cat, 5 euros, mesmo. Nada, daslle a registrar. Aquí tes que ter unha conta, entón te faste túa conta, podes facer unha conta neste espacio para facer esta primeira etapa. Entonces eles nos dan o dominio, logo despois o que continuamos e logo nos dan o hosting. O hosting é o host en inglés, que é un host. O lugar onde se almacena a información na página web, un usuario, colocas a información. Claro, pero se tú eres un host, es un hospedaje, ¿no? Sí, sí. ¿No? El hosting, ¿no? Entonces esto es eso, que nos dan como ese hospedaje, ese espacio donde nosotros vamos a ter o noso espacio para poder traballar e meter aí a información. Eso é hosting. Entonces, unha cousa é dominio e outra cousa é o hosting. O dominio, como víamos aí, pois eso, pode ser 60 euros, e logo o hosting ten outra cantidad que tamén tens que comprar. Entonces, bueno, pois imaginadevos, no, que compramos esa. Vou a... Imos entrar... A ver, se me acordo... Non vedes aquí, entón eu tería estes recursos culturais de Galicia, aquí dis, non preciso aloxamento, etc. Eu aquí, a mellor opción, isto estamos falando dunha web, mira, vale, para unha empresa, para calquer tipo de empresa que vayas a facer, calquer tipo de proxecto cultural, bien. Si é complexo, non, pero bueno, bien, chegamos, eu agora que estou usando é esta de WordPress. Dache un espacio de 2 gigas máis unha conta de correo. En principio que se usan son estas, a de Personal Linux, que che dá, bueno, pois 20 contas de correo, entón teríades, non? Así tedes a de info@recursosdegalicia.com, o nome voso, @recursosdegalicia.gal, ou que sea, non? Comunicación, @tal. Si en principio vas a ser ti que nos xestione e usas o info, pois podes usar esta de WordPress, que non vedes, é máis económica, porque esta, por un ano, a tedes por 54 euros. Esta de Linux, por un ano, pois mira, tamén 54. ¿No? Pois entonces... Bueno, pues entonces podes usar esta, que nos dá 20 contas de correo e temos máis espacio, 3 gigas. Entonces nada, lle daríamos aquí abaixo, a continuar e a compramos. A registramos aí. E logo se compra. Porque vamos a ir a... Claro, non quero... Vamos a entrar nunha que estamos ahora nos traballando. Nos empezamos agora un proxecto que se chama Estudos en Malcomún. Creo que era así. Bueno, unha vez que tes contratado o dominio hosting, ti chegas a esta, entras, este é o panel de traballo. Eles o que che van a mandar é vanche enviar un correo no que che van a dicir os teus servicios están activados, as claves son estas, etc. Entras aquí. Entón aquí temos os dominios que tes e o hosting. No, estes serían os que teño eu actualmente. Este sería o de Estudos en Mancomunón. Nos o que fixemos foi compramos, comprou unha universidade, porque é un proxecto dentro da universidade e varios colectivos que empezaremos en breve, moi bonito. Entón se comprou este dominio e este hosting. Imaginadevos, nos entramos aquí no da administración. Si contratásedes one-on-one sería dunha maneira, Piensa Solution sería doutra, pero todas teñen un panel de control, o que tedes que acceder a ese panel de control
para editar logo os contidos. Esta o... un poquinho modo. Esta o que ten é que... No, aquí estaríamos no panel de control. E entón nos ven aquí, no? Todo para xestionar os teus servicios. E tes un autoinstalable. Entón vamos aquí, autoinstalables. Entón isto é moi cómodo porque antes o que había era a través dun programa que era o FileZilla, que era un FTP que o que facía era, digamos, desde o teu ordenador da casa, te subía os contidos para internet. Entón, agora o que te fixeron aquí é que tes un autoinstalable. Entón, ti lle das a ese botón e xa o sube directamente. Entón, a túa web tería esto, ¿no? Aquí, daslle a... creo que estaba por aquí abaixo. Magento. Bueno, aquí está. Daslle a WordPress, no, a instalar, e entón che queda, instalas, e che queda isto, que esta é a plantilla. Está aquí, esta xa podría ser a túa web. Ou, se tedes máis servicios, pois xa vedes, podes instalar, por exemplo, a Wikimedia, que falábamos antes, o MediaWiki. Non ves, aquí xa temos instalado WordPress. Ou podes, se queres instalar, aquí ven a ruta de instalación, donde queres instalar. Estades seguindo ou... Ah, sí, é un pouco rollo. Ah, sí. Claro, agora, mirade, fixemos, non, os pasos. Claro. Eles son os que nos facilitan o dominio e o hosting, que é necesario ter un dominio e un hosting. Porque nos necesitamos comprar un sitio en internet donde vamos a traballar, donde vamos a poñer esa información, ¿no? E entón é o que compramos. Nos compramos, imagínate, como do mundo dentro do mundo de internet, 2 gigas de espacio e ese dominio. Entón, así, con ese dominio é onde podemos subir a información. Compramos... E entón, claro, se te emocionas como a min, que me poño a comprar varios, pois logo despois empezan a chegar as facturas e distribuir. Mellor hai que parar aquí de... Hai que ver como se gestiona este, pero bueno, logo hai un problema aí tamén no ámbito digital, igual que todas as... Cando temos moitas contas de Twitter, de tal, blogs... Sí. Sí, claro, se é para unha empresa, pois é verdad que, bueno, pode ser asumible, e se é un personal, bueno, cada un ten que ver a súa estrategia que necesita ou non. A mí sí que me interesa mellor porque, bueno, sí que traballo tamén cosas de internet, entón, bueno, pois é bo e para será lucro para todos, é bo tamén ter un espacio onde poñer información dos teus traballos. Todos os proxectos que seguramente vayades a facer, é bo tamén ter unha web. Ás veces chega con WordPress, que eso sería de outra maneira. Entonces, nos aquí o que fixemos foi, compramos o dominio e compramos o hosting. Nos chega un correo, nos di, xa tens activados os servicios. Dache unhas claves para poder entrar no panel de control, vas ao panel de control e daslle aquí autoinstalar. E te instala directamente isto. Entón a ti te aparece isto. Vale? Xa estamos tendo a nosa web. Vale? Entonces, de isto a isto... Ou se non, mirade, eu esta... Bueno, esta tamén. Isto é o WordPress tamén. Isto e isto é o mesmo. Cal é a diferencia? Que unha está traballada, a outra non ten nada aínda. Entón, ti aquí... Ahora vamos a empezar a traballar a web. ¿No? Entonces, ¿cómo é? ¿Cómo entramos en esta? O sistema é que está... Vamos a entrar en esta. Tens que lle quedar, se fora con calqueira, é WP admin. Este é o sistema para entrar no gestor interno da plantilla, da web. Más ou menos ides pillando como vai isto.
O sea, temos unha web. A web é recursos culturais de galicia.net, ¿no? E lle dimos autoinstalar, instalamos o WordPress. Como entramos aí? Para empezar a traballar a web. Pues wp-admin, vale? Esto nos leva aquí. Entonces eu aquí poño, a ver se me acordo. No. Os que usan WordPress, este sistema, más o menos, ¿no? ¿Qué? Ah, está cargando. Vale, bueno. Pues ahora chegamos aquí. Esto, digamos, nos temos a web esta, e detrás desta web hai algo, ten que haber un gestor para encher isto de contidos, ¿no? Nos vemos unha cousa, pero para ver isto temos que traballar. Detrás desto, para que isto este así, hai isto. Vale? Entonces, imaginadevos, nos contratamos esta, de franquiroga.gal. Aquí isto, o que tiñamos isto é o panel de control da empresa que nos facilita o dominio e o hosting, ¿no? Digamos só esa parte, e a facturación. Pero logo, se queremos editar a web para que non quede como esta que vimos de estudo, para que non quede así, como esta de estudosemancomun.gal, que non tiña información porque non hai nada, temos que empezar a traballar nela. Entonces, aquí temos, se queres facer unha entrada, pois aquí vemos a todas as entradas. Bueno, primeiro que faríamos, nos chegamos a isto, non? E o primeiro que eu fago sempre é ir a apariencia. Vas aquí a apariencia e aquí ves os temas. Que son temas? Todas as plantillas. Isto o que ten é que, en vez de ter que facer como facías ti con HTML, que editar todo e empezar a traballar todo de cero, que te dá un pallá, porque tens que empezar a meter código e es la muerte, entón o que tens aquí é plantillas, un montón de plantillas. E entón podes usar esta plantilla, podes usar como a miña, que era máis blanquita, como un poquito máis minimal, podes usar esta, entón como sería, por exemplo, esta lle das a vista previa, e te aparece aquí o formato de web. Ou, por exemplo, esta. Non vedes, estamos xa empezando a customizar a web. Esta sería, ¿no? Pues aquí tes o menú, este menú, e estos son os posts. Es que al final, vamos a ver, esto, tío, ves formato blog. Tamén. Pues esto, y mira esta, a ver esta, espera. No, esta no, claro, esta no, pero no tiene. Y esta, mira, a ver. No, diz que unha de cada 4 webs no mundo están feitas con WordPress. Okay. Esta, uy, ¿y por qué están estas? Esta tamén é de formato blog. Cuando son así, sí. Es que ahora, porque a última... Pero que tes mil, porque esta é porque digamos, bueno, porque isto tamén como hai un mundo de guais, pois entonces tamén tens que ir, non, tendencias, non, e entonces a última tendencia con o scroll, que lle chaman scroll para baixo. Entonces, pois porque ahora se levan así. Entonces dentro de 2 anos terá que cambiar porque ya non se llevan e se leva outro formato. E entonces pois tens que estar constantemente, non, poñendo a mona. Pero, por exemplo, como decíamos aquí, que era o que vos decía, nos estilos, tes un montón de estilos. Entonces aquí temos, si vemos unha plantilla, por exemplo, aquí buscamos, fora, buscamos plantillas WordPress. Entonces hai plantillas WordPress gratis.
e plantillas WordPress pagando. As que son pagando, pois seguramente estarían máis apañadas. Pero logo despois hai un montón que tamén son gratis, que tamén funcionan moi ben, Entón, bueno, e sabedes que tampouco un prezo moi amplo. Entón, aquí isto que se comprásemos esta plantilla, a ti o que che fai, te descarga, danche ao teu correo, mandanche unha carpeta, ti a descargas, e aquí, en subir tema, daslle a subir tema e xa está. E a subes. Ou, por aquí, xa como isto está conectado con internet, podes ver outras plantillas que haxa. Tede cuidado a hora de escoller a plantilla, porque claro, vos vedes isto tan bonito e a foto, pero logo despois vos tedes que xogar cos vosos contidos. Que claro, os vosos contidos non son estas fotos. Quero dicir que logo despois queda moi bonito, pero que logo despois empezas a traballar e queda unha chapuza. Entonces, porque, claro, a maioría non somos fotógrafos, algún de vos sí que seredes, pero quero dicir que hai que saber tamén xogar cos contidos que vamos a ter. Pero bueno, pois, por exemplo, podíamos usar esta, non? Ou esta, ou esta. Non vedes aí que hai un sinfín de plantillas. E que entonces ao final é fácil, porque ao final o único que estamos facendo é, bueno, fácil. O único que estamos facendo é, compramos un dominio, compramos o hosting, xa temos un espacio onde subir a información. Logo vamos ao xestor de contidos. Instalamos o WordPress ou, bueno, se queremos traballar con Joomla ou con Drupal, a que sea. Subídelo e xa teríamos o que tiñamos antes aquí, ¿no? Que era o espacio isto, ¿no? Se subimos ao WordPress. Empezamos logo a buscaros a apariencia, ¿no? Que era o que decíamos. A ver. Empezamos a buscar a apariencia. Lle damos, digamos, a apariencia de plantilla como esa imaxe, máis ou menos, que vai a ter e o formato, un pouco de diseño que vai a ter. Pois cada un en función dos intereses que teña, se queremos que teña un formato máis de blog, se queremos, bueno, pois que sea máis estática, pois un pouco tamén, pois se queremos que sea máis minimal, bueno, hai, non ves, a miña é esta. Pero, sabes, vistedes que antes, non sei por que, este formato de aquí, isto de aquí, non me salía. E hai algún problema que hai que mellorar aí, pero bueno, pues hai que mirar o que pasa. Logo despois a ser un pouco rollo, porque empezas a, pues se te desconfigura unha cousa, e dis por que isto, e bueno, pero bueno, pues hai tutoriales. E entón, tiras de tutoriales, te comes tutoriales horas e horas, e logo sacas, pero se fai. Entón, logo despois, que temos aquí? Temos xa escollido a páxina, non? O diseño de páxina, imaginadevos que o diseño de páxina é este, non? Pois unha foto aí moi apañada e logo despois tens que ter un menú. O menú, por exemplo, no caso de recursos culturais, pois eu que sei, empresas de contacontos, empresas de xestión cultural, empresas de non sei que, bueno, pois tes aí, entón empezamos a facer as páxinas que vai ter a nosa web. Entón empezas a facer as páxinas. Eu por exemplo, nesta o que teño é, bueno, pois unha biografía, está en galego e en castelán e tamén en inglés, que tamén hai un problema que tamén hai que mellorar, pero bueno. Entón, a normal é que todas teñan un contacto, quen somos, que facemos, servicios e contacto, máis ou menos, non? Pois entonces, aquí estos serían as páxinas que ten a vosa web. Entón, o faz. E logo despois, esa parte é como a parte, as entradas son como a parte estática. E logo despois teríamos a parte máis dinámica, que son as entradas. Que é como, bueno, pois o que vas poñendo, pois se vas facendo unha noticia, pois, por exemplo, non? Imaginadevos, esta queda de Montenoso. Nos temos estas páxinas, non? Cartografía, wiki, comunidades, a súa vez, algunhas delas teñen tamén outras páxinas que dependen desa, non? O sea, que teríamos como unha, bueno, pois eu que sei, o típico, se hai quen somos, logo isto pode derivar a que se sodes tres, pois es Luís, Pedro, non? E outro, quen somos, que facemos, e contacto.
digamos, esta é como un pouco a arquitectura, digamos, e logo a home, ¿no? Esta é como a arquitectura un poquito da web. E hai que pensar así un pouco, ¿no? Pois nos entramos, esta é a pantalla, entón aquí estaría, nos entramos, aquí a home. Aquí temos o menú, por exemplo, e entón nos poñemos aquí quen somos, que facemos e contacto. Entón a xente, se quer ir a pinchar aquí, pincha aquí e lle sale, ¿no? Bueno, pois sale a páxina de que facemos, ¿no? As páxinas editáramolas, decíamos, aquí, en páxinas, bueno, está claro, ¿no? Vas a páxinas. E logo despois nos aquí estamos, volvemos a home. Nos aquí na home o normal é que ti teñas, por exemplo, pois aquí unha fotito con algo de texto. Entonces aquí, si tes a web de Recursos Culturais de Galicia e queres anunciar que tal compañía, pois chévere, acaba de estrenar, agora mesmo, ademais, estrena en Muros a obra de teatro Eroski Paradise. Pois anuncias aquí. Chévere anuncia a estrena da obra Eroski Paradise. Isto, que é o que é dinámico, é o que sería un post ou un artigo, ¿no? E entón vas enlazando aquí, imagínate, outra sección, que se temos aquí outra sección que de noticias, toda esta información que vamos facendo aquí, que vai quedando un montón, xa vai enlazada a esto de noticias, e xa che vai quedando aí, ¿no? Por exemplo, nesta de Montenoso, nos vamos aquí a home inicial, e vemos, bueno, aí ten un vídeo, porque ahora tamén unha moda é que tamén estén os vídeos iniciales. E entonces, no, bueno, pues vas aquí a noticia, e entonces pues tes estas noticias. E logo despois a nos para editar isto, e vamos aquí, a entradas. Entonces aquí está, vas a entradas, e se visualizaría, ¿no? Pues aquí xa tes todo o repositorio de todas as posts, de todas as entradas que fuche facendo, ¿no? Te quedan como ese repositorio. Nos aquí está, por exemplo, mirade, pois esta do Cultural Lab, ¿no? Eu fixen esta noticia, e entón esta noticia logo queda como esta entrada. Como facemos para añadir unha? Sabedes, é fácil. Daslle añadir nueva, pois o título, aquí pois o texto, e empezas a escribir. Logo despois miramos isto. Podes guardar borrador e publicas. E entón te aparecería donde apareza nesa home inicial, nesa páxina inicial. Eu tamén aquí neste caso, como vos decía, tamén ten a opción de traducir, entón podería traducilo. Para isto están os plugins. E os plugins son como complementos que ti vas añadindo. Que necesitas que o WordPress teña un mapa, buscas un plugin. Que necesitas que teña unha rede social interna, buscas un plugin de a ver se o hai. E hai como infinitos. Hai un montón. Por exemplo, se queres que aquí haxa un sistema de fotos que vayan pasando como un slide e non sei que, pois buscas ese plugin, o insertas e se che pon aí. Son como complementos que añades. E logo despois hai tamén outra logo despois tamén temos, mirade. Logo tamén están os widgets, que os widgets son, se ti queres, por exemplo, que abaixo haxa un enlace co Facebook, pois añades ese widget, que é parecido tamén a un plugin. Pero bueno, eso é terminoloxía que mellor é un pouco máis, que un poquito máis tediosa. A cuestión é que te poñas a facellar nel. Entón ti podes a traballar, e entón valle dando. E logo despois pois tes dúdas, o que pose no buscador, pois información, e sempre hai tutoriales, porque hai moita xente que está traballando nesto. O que estábamos dicindo,
Ao final, como hai unha de cada 4 webs no mundo están feitas con WordPress, tes unha masa crítica brutal que está traballando neso, que ten as mismas dúbidas que tes ti e que responderon a elas. Entón, pois, podes ir mirando nesos comentarios cal é a solución aos teus, bueno, pois, as túas dificultades que vayas tendo. Cando temos o... No, antes tamén, bueno, para escoller o tema, íbamos tamén aquí a personalizar, e entón, no meu caso, a ti a vos vai, unha vez que ti escolles un tema, escolles aquí que logo lle vas a poñer o favicon é esta figurita de aquí arriba que apareza, que escolles tamén se queres que apareza en pequeniño. Os colores que queres que teña o texto, a tipografía, o título do sitio, o tamaño da letra, e, bueno, pois todas estas funcións. Hai algunhas plantillas que facilitan máis cambios, outras menos, e se logo despois compras unha plantilla, as plantillas danche moitas máis posibilidades que se unha plantilla gratis. En xeral, o que adoitan facer é te danche a posibilidade, como sistema freemium, que é un dos sistemas que fala moito tamén de internet, que danche certa parte gratis, pero logo se queres máis, pagas, non? Entón, bueno, é un sistema que combina, ¿no?, pues esa parte máis gratis, pero logo despois certas funcionalidades, a maiores que queiras, terías que pagar por elas. Logo despois, bueno, pues tamén outras posibilidades que dá é que aquí podes permitir que outra persoa sexa administradora tamén. Entón, simplemente a tes que convidar, añadir nuevo, convidas, e esa persoa pode editar esas noticias, esos textos, ¿no? Pode editar, ser administrador, pode cambiar en función das necesidades que teñas. Logo, bueno, pues aquí tes outras ferramentas que se poden usar, pues ajustes de lectura, os idiomas, por exemplo, para que tiveran varios idiomas, puxen este plugin que permite traducir e que na túa web aparezan 3 ou 2 idiomas, pero hai moitísimos máis plugins. O que hai que fazer é buscar plugins por aí que che permitan, pois, atender as necesidades que ti teñas. E non sei, máis ou menos é isto. A ver, aquí o único que hai ao final é cuestión de fedellar nel. Pero, bueno, polo menos, eu creo que si queremos facer unha web para o noso proxecto no que estemos ou algo, pois sí que máis ou menos, creo que xa con isto, ¿no? Como vedes. Agora, se vos dixéramos que tedes que facer unha web para dentro de un mes, o vedes asequible? Bueno, polo menos xa sabedes que hai que empezar, como hai que empezar, ¿no? ¿No? Que como era o paso. Miramos, buscamos o dominio, pensamos no dominio. Miramos en Google a ver se ese dominio hai, ou se hai parecido, para que non haxa confusións. Vamos a unha empresa de hosting e de dominio, que decíamos, bueno, pues hai un montón delas. Dina Hosting, One-on-One, Piensa Solutions e outras moitas máis. Ali compramos o dominio e compramos o hosting. Unha vez que xa está comprado, nos teñen que chegar un correo conforme están activados todos os servicios. Nos dan unhas claves para poder entrar tanto no panel de control do hosting e do dominio que compramos, para logo empezar, e para ese dominio que compramos. Aí metemos a WordPress ou Joomla ou Drupal. Eu recomendo vos que usedes eso, WordPress. Metedes o WordPress. Unha vez que xa está instalado WordPress, vos queda como máis ou menos desta maneira, que xa está instalable, xa vedes, isto non ten nada. Ten isto de exemplo, para que vexades como hai entradas recientes, o archivo, este sí que é máis formato blogtot tradicional. Entón, logo despois vamos, decíamos, no, o nome do noso dominio, recursosculturais.galicia.gal/wp-admin, entramos no administrador da web, e nese administrador da web, a donde vamos aquí.
Aí vamos á apariencia. Na apariencia escollemos a plantilla. O deseño que vai ter será máis ou menos o noso dominio. Escollemos a apariencia. Damoslle a personalizar para empezar a poñer o nome, o logo que teñamos, etc. ¿no? O a tipografía que queiramos, que sea blanco, que sea negro, que sea, ¿no? De colorcitos. Logo empezamos as páxinas. As páxinas é como menú. Nas páxinas o típico, quen somos, que facemos, servicios, e noticias e contacto. Vamos escribindo e enchendo de contido todo eso. Logo, se queremos facer que haxe un sistema de noticias para ir comentando cualquier cuestión, vamos a entradas. As entradas era a parte dinámica, porque páxinas é a parte máis estática, como a arquitectura, como se facemos nun edificio, empezamos a dividir salón, cociña, etc. Eso serían como as páxinas. E logo despois temos as entradas, os posts, que é o que é máis dinámico, que é o que vas escribindo cada semana, cada día, en función unha noticia. E entonces van a entradas. Que logo necesitamos algún tipo de ferramenta adicional, pois vamos a mirar se hai algún plugin que nos poida servir. E logo nada, pois vas escribindo, vamos a ver, vas escribindo, por exemplo, aquí, daslle a ver, temos aquí o de editar, entonces editas a... E aquí ves, e ves como queda o que ve a xente de fora, ¿no? Ou, por exemplo, se fora unha entrada, pois o mesmo. Esta, por exemplo, vas, tes aquí editar, que é o editor interno, ¿no? Entón sería como... Ai, mi má. Canto hai que traballar aquí. Aquí vas ao editor, e entón eu como teño isto, temos esta parte que é de texto, que sería... aquí é onde podes empezar a traballar un poquito de código, pero bueno, tampouco é tan necesario. Vas a este editor, pois poñes negrita, aquí tes todo isto, metes unha noticia se queres que teña un destacado, unha imaxe destacada, metes aquí en imaxe destacada ou a metes aquí. Aquí podes editar tamén o enlace, que queres que o enlace que teña, e aquí das de actualizar, e xa quedaría actualizado. E entón logo despois xa ves a noticia como se ve fora. Nos o que estamos traballando, digamos, a parte de dentro, para que na parte de dentro podemos traballar o que se vai a ver fora. Vale? Que tal? Como vedes? Pues vamos, eu fixe un resumen... De feito, creo que me dou un pouco a cabeza, pero... Nada, logo despois va a empezar a xurdir cousas raras por aí que dis por que pasa isto e por que pasa outro, pero bueno, pois vas facendo e xa está, pero polo menos que te permita ter un espacio onde albergar información, onde poñer os contidos, onde máis ou menos este claro, xa o tes. Para proxectos a mellor que sean un poquito máis ambiciosos, que teñas sistemas de búsqueda complexos, que teñas que facer unha cartografía, aí hai que controlar un poquillo máis, porque non, bueno, é un pouco máis complexo. Pero eso, para ter como eso, como a web que tiña eu, ou a web esta que vamos a ter aquí, pois vale perfectamente. Logo, despois, se queredes, acordadevos desta web e nun mes podes ver como cambia o conto. E non sei, se tedes así algunha cuestión máis de isto das webs. Algún ten pensado facer unha web? Logo despois, se quixeredes, tamén unha opción é tamén, que bueno, creo que teño que ir, pero unha opción é empezar con WordPress e entón empezas a traballar con WordPress. Con WordPress é tamén igual, vas a... Este tamén hai un sistema que vas a crear sitio WordPress.
E entón aquí empezas o primeiro, isto sería para facer un blog. Aquí o primeiro que tes é, pois escollemos a plantilla. E temos isto. Isto que nos dá aquí é máis barato porque aquí o único que vamos a comprar é un dominio. Podemos comprar isto, imagínate, Recursos Culturais de Galicia, podemoslo comprar aquí, .com ten que ser. Entón sabemos que é moito máis barato. Que é o problema? Que nos mete publicidade WordPress. Porque non temos o hosting, non nos dá esa outra parte, non? Digamos, de ese hospedaxe. Entón te mete publicidade, solo que tes o dominio, e o dominio é así, entón non é recursosculturaisdegalicia.wordpress.com. Entón, bueno, tamén unha opción. Pero logo poderías migrar. Poderías migrar, claro. Quen o dixo eso? Sí, poderías migrar, sí. Mígralo, sí. O único tema é que te meten publicidade. Si é para, claro, ti queres facer un dominio mellor teu personal, de empresa, e claro, ter publicidade... Pero digo, para conectar con un Sí, sí, a comprar un dominio, sí, pues manejar primeiro, unha vez que tes montada a plantilla como ves, migras. Sí, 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 sí. Aquí o único, claro, que te solo tes a de .com, pero bueno, que si esa sirve, entón sí que é verdad que é unha boa forma para empezar a traballar sin que tampouco sea costoso. E se non tes esta outra opción tamén de a través desto de WordPress que é gratis. Isto que che vai a dar é o mesmo, vas a ir a un sistema que logo se fora recursosculturais.wordpress.com ou recursosculturais.com en función deste servicio, sería tamén /wp-admin. Entras aí coas claves e entrarías no gestor no que estábamos de admin e empezas a traballar aí. O sea que tamén hai esa opción que pode ser interesante para ir comezando. E algo máis? Alguma dúda? Tamén podes someter vídeos, logo, despois fotos e todo isto. A verdad que dá moitas posibilidades, toda o WordPress e todo isto. Pois non sei, alguna dúda, alguna cuestión? Bueno, tamén, como eso, nos veremos tamén o 7 de abril, pois se queredes tamén tedes algunha dúbida ou algo, ou queredes ir mirando algunha cousa antes, nese tempo, pois tamén o podemos mirar. Tamén para a sesión do 7 de abril, a ver se vos envío tamén un correillo con algúns textos que son de referencia, tamén para adiantar un pouco a sesión. É interesante non que non lle botedes un ollo, non serán tampouco moitos, pero bueno, é interesante que tamén traballedes esta cuestión, porque o que vamos a falar é un tema que está en auxe actualmente e é un tema que máis en auxe vai estar tamén no futuro e que nos interesan tanto... Bueno, pois hai unhas dificultades de combinar tanto a industria cultural como esos comuns, a relación que ten esos comuns co público e co privado, e entonces é un tema que como mestrados en servicios de culturais tedes que tamén ten en conta ahora a falar, porque, bueno, pois ides a ser especialistas neste campo e un campo no que tamén tedes que ter polo menos algunha idea sobre esta cuestión dos comuns, a cultura comunitaria e estes fenómenos, vale? E logo, como tamén tedes o meu correo, calquer cousa tamén ides falando, o sea, e se queres algún día facer algo a web, a mí tamén me comentades e tamén o que poda, vos boto unha man. O me facela enteira non, pero porque leva tempo, pero sabes, logo leva tempo saber o que hai que meter, a foto que hai que subir, que queres poñer, que non, eso leva algo de tempo. Pero, bueno, que sabedes que se pode facer e que non é tan complicado. Pero vamos, que tedes eso, o meu correo tamén aí, entón me mandades un correo e o miramos rapidamente, vale? E a ver como vai o Paz. Bueno, Paz esta parte estivestes máis flojos, pero bueno, tedes aí información, nada, que acordadevos de que tedes este espacio tamén de onde queda un pouco de información de hoxe e xa está, nada máis, todo o que queirades, pois que estou a vosa disposición tamén, vale?